picando, Navidad vais alegre cantando, y a mí llegan los dulces recuerdos del hogar bendito donde me crié, de aquella viejita que tanto adoré. Mi madre del alma que no olvidaré, Navidad que con dulce cantar te celebran las almas que saben amar. Oh, qué triste es andar en la vida por senda perdida, lejos del hogar, sin oír una voz cariñosa que diga amorosa, llegó Navidad. Y aquella viejita que tanto adoré, mi madre del alma que no olvidaré, Navidad que con dulce cantar te celebran las almas que saben amar. Oh, qué triste es andar en la vida por senda perdida, lejos del hogar, sin oír una voz cariñosa que diga amorosa, llegó Navidad. Campanitas que van repicando, Navidad vais alegre cantando, y a mí llegan los dulces recuerdos, pero ¿A ti crees que van bien todos? E como non van vir, muller? Teño tanta ganas de ver a miña netiña. Dixo un pasarinho que estaba preñada. Pero pican, non llegan nada. Que creo que nos queda dar unha sorpresa. Ai, que felicidade! Imos a ir avó. Tampouco te pasas, bisavó, vos serão. Normal. Dixemos que se viñamos a vivir xuntas era para compartir todo. Compartir os gastos. Fillas, netas e irmás, cada unha ten as súas. Eu non teño netas. Tiña as túas fillas. Agora xa é algo tarde, parece a mí. A miña tamén tuvo nena de casualidade. Que querer tampouco non a quería. Sí, tropezou nunha pedra e ala, que dopiña. Algo máis faría. Pois mira agora que alegría ter unha bisneta. Porque a ti pásache como a mí. Seguimos a tradición e só temos nenas. Sí, é verdade. Na miña casa temos solo nós mulleres. E na miña tamén, todas mulleres. Pero agora, costaríame tanto ter unha netiña. Igual e as túas fillas que alquilan unha. Ai, Jesús, como van a alquilar unha neta? Bueno, mira, quería decir que ia adoptar. Válgame Dios. E agora que van a adotar? Xa lle pasou por as dúas. A Concha era a máis consentida. Non é para tanto. Non, mira, ten 50 e pico de anos e anda ao teu rabo todo o día. Pobriña, vai mal é dela. Máis mala dela non, máis mal fostes ti que a malcriaste. Saliu ela así. Pois a súa semela ben espabilada que é. Non son semeras, que son mellizas. Bueno, foron criadas a un tempo e a min dame igual. E é do que nos por igual as dúas. Pois unha roba, son todas e outra quedou sin nada. Son diferentes. Que lle vamos a facer? Sí, é a miña irmá máis nova. A mí, a palabra de Dios nunca me chamou. E ela leva 40 anos nun convento. E tivemos que pedir un permiso especial para que pudera vir a saciar con nos. E chamaría a palabra de Dios ou a dos curas, mira. Xa dende pequena ten esa vocación. Nunca lle interesaron os homens. Tampouco lle interesaba a miña. E cando me quixen dar conta,
Sás, preñado. Ainda me acordo de cando quedei eu embarazada das miñas dúas. É como fui. É como fui. Ai, bueno, perdón. Pensei que me ibas contar un conto. E logo é outra andala en Italia. Sí, é profesora de galego alá. Profesora de galego. Sí, nunha universidade que non sei como se chama. Esa sí que me sei lista. E non quiso ter fillos. É que vai ter. Non ten tempo, nin pa telo, nin pa crialo. Sempre lle levou moita idea a estudiar e nunca quiso facer outra cousa. Bueno, ya unha outra cousa faría. O que pasa que non querería ter. Se ve que non. Logo, pola túa parte, ven as dúas fillas gemelas. Mellizas. Bueno, ven as túas fillas mellizas, a mala irmá Monsa. E tamén ven a outra miña irmá, a de medio. Ah, todos tres. Sí, somos tres. Xa che dixo moitas veces, estabas a Marisa. Xa che dixo moitas veces, Fernando. E ti non tes acordo ningún. Xa non somos unhas nenas, Lucinda. É a memoria, non é a mesmo. Ai non, iso é verdade. Pois este é veterinaria. Bueno, acaba de prosubilarse. Veterinaria. Sí, sempre lle gustaron moito os animais. Marchou con 17 anos para León a estudiar. Que daquela esa carreira só se podía estudiar ali. Mira, tu nai debía estar ben orgullosa de vos. Veterinaria. Sí, sempre lle gustaron máis os bichos que as persoas. Ten razón, non lle falta razón. Cal veces os animales son moito mellor que algunhas persoas. E ademais, co seño que ten, mellor que trato cos animais. E logo non quiso ter fillos. É que vai querer. Non ten tempo nin para ter nin para crialos. Sempre lle levou moita idea a estudiar, non para tú. E logo onde traballa, E non se diu que se prosebilou. onde traballaba. Montou unha das primeiras clínicas veterinarias na Coruña. Ai, vosa nai tiña que estar ben orgullosa de vos. Sí que estaba, porque sufrimos moito para acabar a carreira. Nosa nai sacrificouse para dar os estudios ás dúas. O peor foi a pequena, que se quixo meter a bolsa. Mamá levou un disgusto moi grande. Era unha republicana de armas tomar. Cando fui a guerra civil, contaba ela, sei que estivo en primeira liña de batalla, fusil na mano loitando contra Franco. A miña tamén era republicana. Ai, sí. A las barricadas, Cola Internacional. Ai, mira, só deben estar aí. Que nervios. O mellor son as miñas. No, seguro que son as miñas fillas e as miñas irmás. Sempre chegan as familias. É unha costume que quema na familia. Por que estás tan nerviosa? Ai, non sei. Vou ensinar a miña familia a miña nova vida nesta casa contigo. Pois vai logo, vai. Hola, chicas. Que tal? Tan temprano tiene de verte de todo gusto. Pasad, pasad. Que xa está todo preparado. Casi está todo preparado. A ver se conocéis a Fernanda. Ah, ¿dónde está Fernanda? Servidos bocairados. Porque decir, te vamos a casa. Ay, Fernanda, no sé si mal. Que no Cada día que pasa, ode máis as navidades. É que marcha fixo, miña tía. Todo el conto para estar pros carros. E ti, non se che ocurre volver a chamar miña tía? Era algo que queres que che chame miña avó? Non, quero que me chames Marisa, que é así o meu nome. Pero eres miña tía. Bueno, é que só debes de ter 50 e pico de anos. Eres unha muller feita e dereita e non me vas andar chamando
serás miña tía toda a vida. Oi, que coño, Concha. Xa o sei. E non te vais a pensar que estou tan contento. É que mal che fixo, miña tía. Que non me volvas a chamar miña tía. Ui, perdón, miña tía. Maris, é porque te enfadas tanto. Porque fai pouco que se jubilou. E non saben que me ten tempo. E ti quen che dixo que me xubilara? Mamá, Pois sí, fai 4 meses. ai, pois agora tens que buscar algo para entretenerte. Facer calceta, ir ao parque ver as obras, esas cousas que fan as jubiladas. Ir a enterros, funerales. E esas cousas que podes facer por nós. Que estés xubilada non quere decir que estea prohibida. Ir á misa tamén. Pero que me faltaba ir á misa. A miña vida foi. É porque quería que ir agora. Para salvar a túa alma. Hombre, se non che temos a ti. Que me haces por poder, non. Dice que non tens outra cousa que facer. Cantos anos levas no convento, Lourdes? Pois fai xa máis de 40 anos. E dime unha cousa. Que facedes aí metidas todo o día? Pois limpiamos a iglesia, facemos pastas, galletas, bordamos, ayunamos, facemos penitencia e rezamos pola alma de todos. É cando non ten luz, andan oscuras. É porque é verdade. Polos pobres do mundo, Non, eles como eu non. polo corpo místico de Cristo. Polo corpo místico de Cristo. E non sería mellor que lle deras aos pobres o que non comedes vos? Bueno, pero isto é Santa Limosna. Oh, mira ti, a Santa Irmã. Porque vos estades casadas con Dios, non? Sí, Bueno, é o primeiro home que entra na familia. Coñecer, se todos os homens foran como ele, calquera se casaba. Por qué? Porque é caladiño, é educado, non dá traballo ningún. Ciao Francesca. Beh, non so niente. Ma questo ragazzo ci aveva molti problemi con la sua famiglia. Sì. Sua madre era alcolizzata. Il papà lo picchiava. Eh sì, ma quest'anno non ci sono stata io. No. Penso che è il capo degli studi. Si chiama Lucia. Ah sì, chiedo a Lucia se sa qualche cosa. Va bene. Sì, sono venuta nella mia terra. La cena con la famiglia. Allora, buone vacanze anche per te. Ciao, auguri, arrivederci. Ciao. Facevano male. Sì. Capaz que deu da classe o ano passado. Parece ser que encontraram tirado ali numa cuneta. Donde? Muito cerca de onde eu ia dar classe. Aí que cruzaram a ponte. Meu pobre, vinha de uma família desestruturada. É um barrio bastante perigoso. Non vai nin 2 semanas que sujei eu ali con ele, dándolle clase, que mira, ainda festidía así a má. E mira ti por donde, non sei que lle todo pasar. E ti dabas clase de galego ali. Non, muller, clase de galego vou á universidade. Ali vou lle dar clase voluntaria a xente como a este rapaz, que non ten moitas posibilidades de nada na vida. Ves, Lourdes, e non sería mellor que tu eras axudando a toda esa xente no convento. Maris, por que non a deixas en paz? Se ela é feliz ali, pois deixa. Mira que andan falando. Ten razón. Ela, por menos, doulle por facer algo. Non como a ti, que levas sin facer nada, debaixo da saia da tua nai.
toda a vida. Eu creo que ten razón, miña irmá. Agora que te xubilaches, estás moi folgada. E non terás outra cousa que facer, máis que criticar aos demais. Ha de parecerche que a túa vida é perfecta. Mira, vou xa decir unha cousa que Queredes parar? Xa estarei moi faca, Hai polo menos 2 anos que non vos vexo. Cada un é como é, eso está. Carambas, quería esta noite ter algo de armonía entre todas. Si é posible, claro. Por qué? Que opinades de que vosa nai e nosa irmán se veña a vivir aquí con esta señora a súa idade? Coñecedela? Que tal persona será? A mí pareceme ben, pareceme unha boa muller. E cando se coñeceron? Eu non escutara falar dela hasta non fai pouco. Coñecéronse no centro médico. Era unha abogada moi famosa nos seus tempos. As dúas teñen que tomar cintrón. E mira, fixeronse íntimas amigas. As dúas están xubiladas. Alquilaronse esta casiña tan bonita para vivir xuntas. E así, comparten gastos. tamén a súa idade ir a vivir cunha vella como ela. Pois a mí parececheme ben. Mira, cuidan un fanse compañía, mas que E ti vives aquí con ela? Si, nun cuartiño e alá. Bueno, unha familia sin unha ovelha negra non é unha familia. Olha, miña irmá, que tal en Nápoles? É tan perigoso como contan? Conta logo. Mira que lle pasou este rapaz, alumno teu. Mira, muller, a cousa vaiche por barrios. Onde eu vivo é un barrio bastante tranquilino. E despois hai outros barrios que sí, son moi peligrosos. Pero como en todos os sitios. O que é boa xente, é boa xente. Aquí e lá. E o que é mala en calquera lado. Ai, tenme cuidado. A ver se vou ter que herdar todo eu. Aunque herdes pouco vas herdar. Porque mira, mamá, dou-nos educación, dou-nos estudios, pero propiedade non nos vai deixar como nos ten. Era unha broma, muller. Xa me imagino. Pero, e conta, que tal de ligoteus por aí que non me contas nada? Hai algo? Algo, o que sería algo hai, pero nada serio. Sabe, xa me imagino. Non te vas por ti a vivir agora con un home. No, diso nada. En tal caso, busco unha amiga como mamá e vou a vivir con ela. E de que vades a vivir? Ti na tua vida nada soubeches facer? Marisa, por que non te comes unhas pastiñas desas? Tomas unha botelliña de champán ti só, muller. A ver se te relaxas un pouco, que che vexo moi tensa. Pero conta, de onde é? É de por aquí? Ou é? Algo de todo, muller. Tampouco está o mundo como para quedarse cunha cousa só. Iso é verdade. É libre. Ficas ainda naquele convento lá do Pontevedra? Sí, no convento das Hermanas Doroteas. Foi nese convento onde se lle aparecerá a Virxen de Fátima aquela rapaza que despois se meteu no monte. Sí, María Lucía de Jesús e del Inmaculado Corazón. Carai, chamábase así? Non, muller, chamábase só Lucía. E coincidiches con ela? Non, moito máis antes que a mí. Claro, foi nese convento onde despois se lle apareceu a Virxen por segunda vez e a rapaza quedou non, sabe? Sí, foi en 1925. É que lle dixo? Quen? A Virxen. E ese é un secreto entre ela e o Papa. E a papá tamén lle pareceu. Non, muller, unha entrevista co Papa e comunicoulle o que lle dixera a Virxen. O Papa vai ser as solas. Chica, mira que se non momento. Andade, eu tal de unha man. Ala, vamos. Sabes o que dicimos alá en Cuba? Que? Mellor pedir perdón que pedir permiso. Bueno, pois pasa logo. Aló, hai alguén por aquí?
Natal está decorado por ela. Ah, mira ti, irse a vivir con unha amiga a estas alturas da súa vida. E fai ben. En todo caso, nós que temos que opinar. Se ela está contenta así, xa está. Toda a vida fixo o que lle dou a gana e non vai facer agora que está no mellor da súa vida. Jubilada e libre de cargos. Sí, muller, pero a tua irmá máis velha, é miña nai. Temos que mirar por ela. É a única familia que ten. Esa miramos. Estamos aquí. Quiso convidarnos para presentarnos a súa nova vida ao lado da súa amiga. E aquí estamos para apoiar en todo o que faga falta. Vive con ela, unha filla da amiga de mamá. Ai, sí, pois ben. Xa ten que nos cuide. Se ten algún problema. E que tal persoa será? Seguro que é unha persona maravillosa. Sí, pero mamá xa está maior, Hai que repunante eres. Estamos aquí, convidounos para a cea de Nadal e viñemos encantadas. A min apetecíume moito este convite. Debe de facer 2 ou 3 anos que non ven a miña terra. E tiña moita gana de vernos. Sodes a única familia que teño. Solo quedamos as 3. Menos mal que ti tuveches unha filla para seguir as tir. Sí, é verdade. É a única que queda dunha familia de mulleres loitadoras. Mira, unha copiña poderíamos botarnos. Ai, Celia, que non está na tua casa. Como que atrevida. Non estou na miña casa. Estou na casa de miña irmá, é que menos que lle botou unha copiña. Vou mirar o que ten por aquí. E queres unha? Bueno, sí, pero pouco, É de que? Do que haxa, muller, tampouco non nos vamos a poñer quisquillosas. Mira, contame, que tal por Cuba? Teño unhas ganas de ir. Pois xa sabes. Tes ali a túa casa para cando queiras. Mira, ainda sigues con aquela moza que tiñas, que se chamaba Topacio, Coral, Rubí. Esmeralda. Xa sabía eu que era o nombre dunha pedra preciosa. Pois non. Xa non sigo con ela. Volvo a ser libre outra vez. E ti? Pois eu, aquí, facendo a parcelaria. Aquí neste concello. Sí, concretamente, na parroquia de Antón. Tamén vai a profesión foches escoller. Pois non sei, ingeniera de camión. Tanto estudiar, ao final andar todo o día polo monte facendo medicións. Pero a ti, se che gusta a ti, está ben. Pero eu, o que che preguntaba, que tal de ligoteos, que te me estás escaqueando a pregunta? Pois nada en concreto, estou moi centrada no meu traballo e non che teño ganas de líos. Pois estirar a paletilla de vez en cando non che fai mal a ninguén. Non teño tempo, a verdade. Pois mira, agora saliron unhas aplicacións no móvil para ligar, maravilloso. Di, pos unha foto tú aquí. E vas dicindo que che gustan os homens, as mulleres ou as dúas cousas. E vas mirando as fotos dos outros e vas dicindo quen che gusta e que non. Carai, hai de todo como nunha botica. Pois sí, pero tens que te fijar. Se aqueles que te dixetes que che gustan, lle gustas a eles tamén. E como se chama? Tinder. Pois ten que ver un momentito, va mirar. Mira, e vos en Cuba tendes deso? Ai, non, mi amor. Alá non nos fai falla. Alá imos paseando polo malecón e miramos os asuntos. E se conectamos, tras. Alá, non che fai falta tanta filigrana para botar un foguete. Pero aquí as cousas son diferentes. Canto tempo fai que te marchaches para Cuba? A verdade que aquí tens razón, as cousas van moito máis depresa. Non botes de menos a tua familia? Debe de facer uns 40 anos. Eras ti un adolescente. Pois non, eu en Cuba estou che moi ben. Sigo vivindo naquela casa que vivía cando foches ti alá. Comer, comemos pouco, pero tampouco traballamos moito. E teño tempo para pintar. Teño un sitio grande para guardar os meus cuadros. E a mí, como che me gusta tanta calor, poñoche unha blusa flor, unhas chaparretas e tiramillas. E para min, eso, non hai cartos que o paguen. Mamá, estás aí? Verónica, pasa. Así que esta é a casa da avó Fernanda. Pois sí. E como se chama a muller esa coa que veu vivir? Lucinda. Ai, mira ti que casualidade. Ti Lucía e la Lucinda. E onde está? Pois nada, mira, chegamos, estaba isto así tan preparadito, pero a ela non las vimos,
Esa era unha trocadora se acostou para violalas. Non, señora Verónica, non creo que ninguén as queira secuestrar para eso. Dios Delia, alá en Cuba verás moita seguridade nese sentido, pero aquí as cousas están feitas unhas. Eu acabo de empezar. Ai, non que che o vestido? Sí, pero tive que pelexarlo por rapaz, que eu quería para él. O que, o vestido? Sí, díxome que fora onta a probalo, que lle quedaba moito mellor que a min e que era para él. E que fixo? E que o facer? Estuvo na batalla e xenalito chorando como un tonto. A ver logo ese vestido. Mira, non me digades que isto non é unha preciosidade. Que bonito. Que tes, unha boda? Non, era unha cea moi importante para a semana que ven. Que é unha cena de traballo? Acabaches a carreira? Bueno, é para unha cea coas amigas do club de maquillaxe. O club de maquillaxe. Existe ese club? Pois sí. E acabache na carreira? Bueno, tamén estou no club de tenis, no club de comedoras de palomitas, porque a mí encantan as palomitas. E non sei se te verdes. Queredes que vos conteu? Pois mira, dille unha amiga ahora. Sabedes o que me pasou esta noite? Que o meu marido máis eu fixemos tan ben o amor que o Cristo que temos na cabeceira da cama acabou aplaudindo. Levantámelo, porque está preso pelos pés, quedou colgado. Eso que da carreira non queres falar, non? Ai, mira, que ben organizado teño. E que bonito teño todo. Hasta teño a súa árbore de Nadal. Sabedes unha cousa? A min encanta o Nadal. A xente está máis alegre, hai luces por todos os lados, as tendas están todas abertas, xúntase toda a familia. Eu se por mi for, viviría todo ano no Nadal. Esa vives, muller. Ai, mamá, de verdade. Você non sabes o que sufreu algunhas veces. Claro, a túa filla non lle faz caso ningún. Estás con eses dichosos papeles dun lado para outro. Que non te decatas das verdadeiras dificultades da vida, mamá. E logo cales son as verdadeiras dificultades da vida, mi amor? Ai, mira que... Por lo menos nesta casa, escoitase música. Pomos unha peza. Verónica, que non estás na túa casa. Ai, que aburrida eres. Oh, nena, pon unha peza, que parece que estamos nun funeral en vez de dunha cea de Nadal. Si te quieres por el pico divertir, ponete un cucuruchito de maní. Que calentito y rico está, ya no se puede pedir más. Ay, caserita, no me dejes ir, porque después te vas a arrepentir y va a ser muy tarde ya. Manicero se va, manicero se va. Caserita, no te acuestes a dormir si comes un cucurucho de maní. Cuando la calle sola está, acera de... Bueno, a comida está nun plástico. Ven, Lucinda, acabamos de facer as mesas. Sí, pero farelle falla. Alguén nos vai a mercar un pouco de pimenta que non temos. Pois vou eu, se queredes. Pois vai, corazón. Aí abaixo hai unha tienda. E vai así a ver se non se rompe. Acompáñoche. Verónica, axuda que a tua avó na cociña, que veño de contado. Pero despois chega o vestido a grasa. Compra outro. O vestido, se fai falta, quítalo, miña nena. Anda, ven con tua avó. Ai, como dixetes que te chamabas? Eu, Concha, é Ticelia. Que eres pintora, non? Sí, sí, pero podes chamarme como ti queiras e mismo.
aquí a miña casa para cando é por dormir, non te preocupes, porque estamos a correr. A miña casa está chea de trastes, pero logo lle facemos isto pinto paisaxes, bodegóns, pero todo expresionista. Calquera día aparezco che por algo. Que está os bodegóns para pintar? Alá en Cuba non hai comida ninguna. Pois mira, cando queiras, pero digo eu que para conocernos mellor non tenemos falta de esperar a chegar aló, non? No, de iso nada. Calquera día imos dar un paseíño por Santa Comba. Conezco algún restaurante maravilloso e imos a cear xuntos. Sei que non vos dan educación alá en Cuba. E non? E non te decatas que che fixo unha pregunta e ti só atendes a eles. É miña tía. A che dice que non me chamaras máis miña tía. Ai, Marisa, perdón, cal era a túa pregunta? Decía que os cadros de bodegón son cadros de comida. E lá en Cuba moita comida non hai. Para andar no restaurante en pintura, a pouco que tedes. Mira, os bodegóns fanse principalmente de fruta. E fruta lá temos a que queremos. Pero a mí, o que máis me gusta pintar son mulleres espidas. Se ves por alá, encantaría de pintar. Carai, era o que lle faltaba a miña sobrina. Que pintaran como cando días outros son un. Pero bueno, non tens que che pinten, non tens que facer nada. Só tens que estar ali quietinha, sin moverte, ca boca aberta. E para iso vale, mulher. Si eu non che podo chamar miña tía, e a mí non me podes chamar miña sobrinha. Carai, que de contada prendes. Pero a mí pareceme que esta, que che quere para algo máis que para pintar. É para que crees que me quererá miña tía? Ui, ui, que me queres? Tomar o pelo, reina. Porque és preguiceira. Pero parva, parece a mí que non és. Marisa, eu creo que che fai falla unha copiña de coño. Bueno, por foto logo porque xa ten cosas e... Estranho. Para, non marches. Bótalle outra. Que unha sola non lle chega. Que os padres... Que xa están... Bueno, sentádamos todas que a comida xa está todo pronto. Estamos aquí, chicas. Venga, que sea o xornal, que apuñamos para Que rico, que pinta. Ai, que bien. Van a marchar a la policía. Pero eu creo que tenemos que tomar unha copiña de champán para brindar. Sí, claro. Se va a tapar. ¡Qué maravilla! ¡Qué bien! A tantos niños. A ver, mi hermano, tanto tiempo que veo. A ver, salimos, a mi tía bella. Mirade canta xente nos veu a ver. ¡Qué maravilla! Gracias a todos por acompañarnos. Pues vamos a brindar por él. Mami.
un poquito de maní. Calentito en mi puerta, Chicas, ya no quiero